esa que figura aí que foi malísima presidenta, que non fixo nada, o cual está no seu dereito, pero eu xa demostrei que sí. Non, isto xa lo aclaramos noutro momento. Pero, eso é, non o digo eu, eso está aí, o sabemos todos os que estamos aquí. Bueno, podo seguir con a miña exposición. Podo seguir con o turno de palabra. Non, pero podo seguir eu, por favor. É que xa rematara estaba no meu. Pero que xa, eu creo que acabamos os puntos da moción. Que estamos, tanto Estamos, vostede como... Non, hai que agora vostede introduxo outro tema. Non, eu metí na moción. A moción xa está. Eu Hai unha metí emenda e vamos a votar. Eu aceitei a emenda do Partido Socialista. Eu leí a moción, pero eu non falei sobre a moción. Eu poderei de contestar a vostede, ou se no caso de que a señora portavoz do Partido Socialista falara, poderei contestar. Se non é que isto é un monólogo seu. Moi ben, perfecto. O que non pode ser é un diálogo. Sabe que hai un turno de réplica, xa o tuvo, e agora llevo a por referencia... Non tuve un turno de réplica. Vale, pois veña outra vez. Vamos a ver. Outro tema, vamos a introducir outro tema. Bueno, pois o que estaba comentando, antes de que me interrumpira vostede, estábamos falando do compost, da verteadora, e a Serra do Barbanza, ainda que non sexa nestes momentos un compost de calidade, facía, antes da pandemia, un 22,43% de compost. En vertedoiro, tiñamos un 64,39%, que é elevadísimo, e recoñezo que é unha cifra moi elevada. En reciclase, 13,18%. Sabes cales son os datos de Sogama nese mismo período de tempo, antes da pandemia? Compost, ningún. Reciclase, un 3,16%, e o resto, incineración todo. Quen se achega máis aos postulados de Europa, o que nos manda Europa? A planta de Lousame ou Sogama? Vamos a ver. Deixelo aí. Non mo deixei que eu collo e pasamos a votación, vale? Vostede me vai a facer reflexionar a mí sobre a Denostián, que é unha planta, a Sogama, uns datos que non coinciden cos que temos, cos que están publicados. Entón, usted ten que alegar os datos que están publicados. E o que está dicindo de algún dos datos non coinciden coa realidade. E vostede tamén o sabe. Aquí non vimos co catecismo A, eu polo menos, catecismo A e catecismo B. Eu non teño catecismo. Nós temos aquí unha planta e nós temos aquí un escrito que nos chegou do Ministerio que nos queremos que nos aclaren se cumplimos ou non cumplimos. Simplemente, non lle parece ben que nos lo aclaren. Pero eu xe dixen se quería facer unha a ver, contésteme, por favor. Non, pero a vez xa está feita. Porque esa pregunta non foi trasladada ao Parlamento e non ven na moción. É só o que aclararei aquí. Simplemente iso. Votos a favor da compra da verteadora para a mancomunidade. Non parece que sí. Vale, non te dixo que tiña outra moción. Sí, teño a moción que, bueno, vostedes tuvo tempo de leela. Eu non, pero non pasou. Que chegou para a corporación. Chegou para a corporación municipal, eu teño porque a mí pasamos da cofradía, pero creo que cando chega a moción para a corporación municipal, que o que se debía de facer era trasladarlle aos demais grupos da... Podo defenderme? Porque digo como portavoz, o sea, como representante deste concello, podo decir algo. Tumemos unha comisión informativa. Ese mesmo día da comisión informativa chegou a este concello que a vin antes de chegar á comisión, e o dixen aquí, e vostede dixo que vostede que xa tiña, que non lle bromeo, e digo, vostede portavoz, acordas que lle dixen? Somos todos coñecedores de que estaba esa moción. Como sei que a vai a defender vostede, se salvo que haxa alguén no público que sexa da Caballería, que o lea a mellor que quere algunha persoa que está fora expoñer os motivos porque son a moción. No, leer a moción. Sí, claro. Eu, se queres, chamo ao vicepatrón maior da cofradía de Portosín que refliteron na súa xunta xeral esta mesma moción, estes mesmos acordos. Entón, eu, se vostede quere, chamo para que venga a exponer. A mí me da igual non sei que ler algún deles, porque eu pensei que iba a vir alguén da cofradía a ler esa moción. Por favor, pues non tomo esa que se le repite ler a moción, que llegamos a opción.
Queres explicar, supoño? Como, perdón? Queres explicarse, supoño? Non escoito, perdón. Vir a explicar o que queren dicir aquí. Está claro. Eu leí nesta claro. Bueno, cando veñas cos encargos, si está a favor de votar o seu. Estás de secretario, non? Como vostede xa resume, vamos a votar a urxencia para ir adiantando. Votos a favor da urxencia. E lle vou tamén argumentar porque votamos a favor da urxencia. Porque nos entendemos que os mariscados teñan preocupación, porque lle chegan informacións e outras, bueno, e a mellor a xente que foi a reunións, as que asistín eu, que tamén asisteu esa xente, esas persoas, esas autoridades, esos representantes, pois supoño que trasladarían ben a información. Entonces, por eso votamos a urxencia, porque entendemos a preocupación da xente dos mariscadores. Damos aquí fora, ejemplo de papel. Votamos a favor da urxencia. Van a vir? Sí. Esperamos un segundinho. Deixa un poquinho aberto. Boas. Pode deixar a porta aberta, Sí, perdón. Leo aquí de... donde vostede lle ser máis cómodo. Bueno, petición da cofradía de... Eu vou ler, se non vos importa, eu vou ler a miña porque é exactamente igual a da cofradía de Portosín que a da cofradía de Noia. E me parece que a... Nós que temos aquí a que presentaron é a de cofradía Sí. Esa é a da cofradía de Noia. de pescadores San Bartolomé de Noia. De Noia, sí. É que é a mesma, pero solo cambia por dos signos. Digo que a que temos aquí Claro, é a sí, sí, cofradía de no, pero- pescadores San Bartolomé É que de Noia. son Totalmente correcto. A cofradía de Portosín, Proceda. eu leo se quer. Sí. Petición da Cofradía de Pescadores Andes de Portosín dirixida á Corporación Municipal do Concello de Lousame, que este é o Concello do Son, pero mellor si quere leo ya a súa, porque así xa non hai trámite de interpretación. Moi ben. Pois, a exposición de motivos estuve motivado que no ano de 2016 Aguas de Galicia publica o anuncio de información pública para a autorización de vertido de aguas residuais industriais procedente da explotación mineira de estadio Wolframio no lugar das Dunas de Santíns, Vilacova, termo municipal de Lousame. Informa e prazo as cofradías de Noia, Muros, Portosín e Porto do Son e a Asociación de Produtores de Mexillón da área de Muros e Noia presentaron alegacións contra esta solicitude de vertidos presentada pola empresa Tusten Sanfins S.L. en calidade de perxudicados. No escrito de alegacións reclaman que se denegue a autorización de vertido de aguas residuais e reclámase que tanto o proxecto de vertido como a explotación mineira, se someta ao procedimento de avaliación de impacto ambiental pertinente, tal e como exixe a normativa. As motivacións das alegacións son as seguintes. E aquí eu penso que, bueno, estamos Mire, por falando... favor, é que teño que dicir unha cousa que seguramente que vostede descoñece. Ten que lela e despois o público non pode participar, o sea, pode lela, porque dá esa referencia porque é súa, e despois non pode participar, vale? A importancia dos bancos marisqueiros polas seguintes motivacións, polas seguintes puntos. A importancia dos bancos marisqueiros da Cofradía de Noia. A Cofradía de Pescadores de Noia xestiona en réxime de autorización os bancos marisqueiros de moluscos bivalvos. A superficie productiva de bivalvos comprende máis de 5 millóns de metros cuadrados e a zona máis importante de Galicia na produción de berberecho, a ameixa fina, a ameixa babosa
e a ameixa xapónica, e alberga o único banco natural que queda en Galicia de ostra plana. Tamén se extrae na valla. É a cofradía máis importante de Galicia en produción de berberecho e ameixa fina, ameixa babosa e ameixa xaponesa, e alberga o único banco natural que queda en Galicia de ostra plana. Tamén se extrae na valla. Nos períodos do 2003 a 2014, a produción media anual de bivalvos infaunais ascendeu a 1.600.000 kilos. Produción entre 1.000.000 e 2.200.000 kilos, cunha facturación media anual de 11 millóns de euros. Produción entre 7,5 e 14 millóns de euros. Esos son os datos de pesca de Galicia e de Internet. O plan de explotación de bivalvos infaunais da zona de autorización utilízanse as modalidades de marisqueo a pé, embarcación, conjuntamente nos bancos intermareais e sublitorais, e participan mariscadores do resto das cofradías da ría, Muros e Noia. En total, no plan de explotación participan un total de 1.516 mariscadores e 526 barcos. O 30% foron mariscadores a pé e o resto tripulantes. O 19% dos mariscadores eran socios das outras cofradías da ría. Durante a campaña marisqueira, a cofradía emprega, ademais, un mínimo de 50 persoas para traballos de xestión, mantemento de lonxa e cuidado dos bancos marisqueiros. Punto 2. O vertido de augas procedentes da mina non se corresponde co volume solicitado. A solicitude de autorización de vertedura publicada no BOP refírese a 1.159.552 metros cúbicos ano de aguas residuais como caudal máximo anual, das que se extraerán por achique 946.800 metros cúbicos ao ano. Sen embargo, no proxecto de solicitude a autorización de vertido, o caudal anual total estimado non se corresponde co solicitado. Así se menciona na memoria do proxecto de solicitude de autorización de vertidos en las instalaciones de la mina de San Fins na páxina 6690. Caudal anual total a aportar en el futuro, una vez vaciadas las galerías, 1.034.400 metros cúbicos anuales para el agua procedente de la mina. A autorización de vertido debe incluir todas as aguas subterráneas que verte a mina. Só incluye as aguas residuais industriais procedentes do bombeo do Pozo Novo e as procedentes da Galería Castiñeiros 2. Polo que se reclama que se revise toda a infraestructura da mina para inventariar os puntos de vertido e os volúmenes totais. Tamén que se revisen os criterios polo que se obteñen os datos de precipitación anual que determinan os volúmenes de aguas de infiltración e escorrentía da mina. Punto 3. O proxecto debe someterse a procedimento de avaliación de impacto ambiental, conforme a Lei 21/2013. Reclámase de Augas de Galicia solicite que a vertedura da auga procedente da mina se someta ao procedimento de avaliación de impacto ambiental conforme a dita lei, por implicar un incremento significativo dos vertidos aos cauces públicos, que pode ter efectos adversos significativos sobre o medio ambiente, artículo 7.2.c, e por representar a extracción de máis dun hectómetro cúbico de augas subterráneas. Anexo 2, proxectos sometidos a evaluación de impacto ambiental simplificada regulada no título 2, capítulo 2, da sección 2 do grupo 8A. Tamén se reclama que a explotación mineira se someta ao procedimento de impacto ambiental, como exixe a normativa nunha explotación destas características, para determinar os efectos de todas as accións da explotación mineira e establecer medidas correctoras e seguimento ambiental. As augas procedentes da mina están contaminadas por metais pesados. As analíticas realizadas por Augas de Galicia PCV código da data, con data 8 de febreiro de 2016, constata que o río San Fins e as augas procedentes da presentan contaminación por varios metais pesados, cadmio, cobre e zinc. A produción do vertido está ligada a diversos factores que dependen fundamentalmente da meteoroloxía e hidroloxía da zona da mina. O fluxo de auga de entrada principal constitúeno a pluviometría,
Na estación da Muralla de Lousame, o nivel de precipitación é dos máis altos de Galicia, 2.114,9 metros cuadrados anual. O vertido da mina drena sobre o río Sanfins, estando o punto de vertido a 8,74 km do lugar dos bancos marisqueiros. O vertido significa un alto risco ambiental debido ao grande volume de auga contaminada con metais pesados e a súa proximidade aos bancos marisqueiros. 5. O método de depuración non se axusta ás características de contaminación do vertido. Non se ten constancia de que o procedimento de depuración sexa un sistema tecnolóxico utilizado na eliminación de metais pesados. Por outra parte, é necesario coñecer os niveis de contaminación de todas as augas subterráneas, das galerías inundadas que se solicita evacuar. Isto é importante para saber que tipo de tratamento debe ser sometido ao vertido. 6. Os efectos da contaminación por metais pesados sobre as zonas produtoras de moluscos. As principais características fisiolóxicas dos moluscos bivalvos infaunais, animais filtradores, capaces de concentrar nos seus organismos distintos elementos contaminantes en cantidades superiores ás existentes no medio no que se crían, xerando por iso serios e en ocasións peligrosos problemas para a saúde dos consumidores. A esta realidade temos que sumar que as rías galegas son uns ecosistemas especialmente sensibles, que soportan unha intensa presión de impactos antropóxenos. Relacionado con este aspecto, merece destacar o Regulamento CE 466/2001, Comisión de 8 de marzo de 2001, en que se establecen los contenidos máximos de determinados contaminantes en produtos alimenticios, estando fixados en 1 miligramo kilo de peso fresco de molusco bivalvo para metais pesados. Por outra parte, para evitar distintos problemas de índole sanitaria, as augas onde teñen lugar estes cultivos mariños tamén deben adaptarse a determinadas normas de calidade, como é o caso da Directiva 2006/113 da Comunidade Europea, relativa á calidade exixida a augas para a cría de moluscos. É por isto que a legislación exixe un control continuo e exhaustivo das zonas de produción de moluscos de diversos contaminantes, entre eles os metais pesados, como son prata, arsénico, cadmio, cobre, mercurio, níquel e chumbo. E zinc, perdón. Este seguimento executa o Instituto Tecnolóxico do Mar, Intecmar, da Consellería do Mar da Xunta de Galicia. O non cumprimento dos valores exigidos en cada elemento significa o peche dos bancos marisqueiros para a especie afectada. E, finalmente, reclámase que se elimine a antigua presa de residuos no cauce do río Sanfins de residuos industriais. As anteriores circunstancias suman o feito de que exixe unha presa de contención no cauce do río ao que drena a mina construída na década de 1930 a 400 metros da mina río abaixo, que está colmatada actualmente con residuos da mina, polo que seguramente están contaminados por metais pesados e con outros produtos derivados do procesado do mineral, que poden ser altamente contaminantes. O caso é que a empresa mineira manifesta que non se fai cargo, aínda que é evidente que pertenecen ás actividades derivadas da explotación da mina. A empresa actual manifesta públicamente que non se fai cargo do mantemento da mina. Diversos colectivos alertan de que esta presa pode colapsar en calquer momento e verter todos os escombros e sedimento ao río. O desaugamento pode agravar esta situación ao facer colapsar a presa e verter todos os residuos da actividade mineira sobre o leito do río. Dado que o cauce do río Sanfins é competencia de Augas de Galicia, exíxexe desta entidade que elimine o risco potencial que esta presa ten sobre o río, ou conca a que pertenece o río Sanfins, que desagua sobre os bancos marisqueiros. Ante estas e outras moitas alegacións presentadas por distintos colectivos e entidades, tras non recibir o permiso de vertido solicitado á empresa 5 anos despois, volve a solicitar permiso aducindo ao uso dunha depuradora que supostamente eliminaría todo o risco ou posibilidade de vertido e afección ao medio ambiente. No BOP do 13 de novembro de 2021 publícase novo proxecto de vertido de augas residuais depuradas, procedente dunha explotación mineira no lugar de Sanfins Vilacova en 2 fases. A proposta de reabrir a mina de Tusten Sanfins Vilacova implica bombear a auga das galerías subterráneas abandonadas
e tratala mediante depuración para eliminar cadmio, cobre e zinc antes de descargala no río Pesqueira, que desemboca no estuario da ría Muros Maia. O plan de tratamento da auga proposto pola citada empresa deriva nun proxecto piloto de 11 semanas. O informe deste proxecto incluye numerosas contradicións entre o texto, gráficos e as tábuas de datos. A calidade da auga de salida esperada da planta de tratamento obtívose usando só datos de unha semana do proxecto piloto, sen ter en conta as outras 10. O cálculo dos valores máximos admitidos se calcularon cunha dureza de auga distinta á real do río Pesqueira. Si se teñen en conta estes datos, as concentracións serían de 0,236 ppb e 1,9 ppb e 35,22 ppb para cadmio, cobre, zinc e respectivamente, polo que o cadmio e o zinc superan as concentracións das normativas de calidade ambiental media anual para España. Non existe plan para a eliminación segura de lodo e dos metais pesados que se acumulan nos estanques de sedimentación e na planta de tratamento de auga, entre outras importantes deficiencias da proposta da reapertura da mina. O ente Augas de Galicia, a través do informe elaborado pola área de calidade de data 20 de abril de 2021, concluye que as condicións propostas polo solicitante no expediente de referencia para a vertedura non permiten garantir o cumprimento dos obxectivos medioambientais e normas de calidade ambiental no medio receptor. No BOP de 10 de novembro de 2021, Augas de Galicia, polo que se expón a exposición pública o proxecto da mesma empresa do proxecto de adecuación do cauce no rego da Rabateira, no procedimento de restauración do dominio público hidráulico afectado polas presas de Sanfins Lousame. Continúase a obviar o obrigado sometimento ao procedimento de avaliación de impacto ambiental conforme a Lei 21/2013, pese a que este proxecto pode implicar un incremento significativo dos vertidos a cauces públicos, que pode ter efectos adversos significativos sobre o medio ambiente. Artículo 7.2.c. E por representar a extracción de máis dun hectómetro de augas subterráneas. Anexo 1, proxectos sometidos a evaluación de impacto ambiental simplificada, regulado no título 1, sección 2, grupo 8. Así mesmo, a empresa obvia a existencia de posibles afeccións das dúas presas de residuos mineiros no cauce do río que pasa pola mina, construídas cando comezou a actividade da mesma. Unha abaixo da escombreira, que na ladeira do río, e outra máis grande máis abaixo, colmatada, que retén os residuos de lodos áridos e metais pesados da mina. Esta última con grave risco de derrubamento. Tras lo anteriormente exposto e máis información que se está a recabar por técnicos especialistas en minería e outras especialidades que culminarán na presentación das oportunas alegacións, solicítase ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Lousame se pronuncie mostrando o seu total rexeitamento e consecuente paralización a que este proxecto de vertido e explotación das minas de Sanfins Lousame, por ser claramente incompatible ca salubridade da ría, así como a explotación presente e futura dos bancos marisqueiros, que se verían afectados polo aporte de metais pesados procedentes dos vertidos de residuos industriais pola empresa Tusten Sanfins S.L., que se dé traslado á Administración Autonómica competente do presente acordo. Moitas gracias. Gracias. Vamos a partir de dúas afirmacións iniciais pola nosa parte. Pola parte refírome ao grupo de goberno. Primeiro, entendemos a preocupación dos traballadores. Segundo, porque senón estamos trasladando unha información que é totalmente perxudicial para o sector. Creemos na calidade dos bivalvos, especialmente do berberecho e da meixa da ría a que pertencemos, da ría de Muros Noia, como dos millores de Galiza. Nunca van a oír a ninguén deste grupo decir o contrario. E porque sabemos que ten a calidade ese molusco? Porque hai uns controles rigurosos
de técnicos da administración que cada ano e cada vez que hai un problema pois, ou se pecha por algunha situación biolóxica que a veces hai unha marea pois, que impide que se siga recollendo, pero senón van dando mostras día a día de que ese derecho, de que esa ameixa de todo tipo é dunha calidade excelente, chegamos incluso a reclamar moitas veces a de calidade. Eso é o que queremos trasladar á opinión pública, que temos uns moluscos, uns bivalvos, berberecho, ameixa e todos os demais extraordinarios, e que queremos que sigan sendo, vale? E que queremos que o sigan sendo. Eso por unha banda. Pero o que non podemos entender, e o mellor é porque hai desinformación, porque todos os informes que durante 5 anos se foron facendo continuamente por técnicos rigurosos que sempre dicimos que son duros, que nos dan a todos a lata moitas veces, pero teñen a que facer, como é Augas de Galicia, como son verquidos, que nos multan aos concellos moitas veces por cousas que non facemos ben, aos particulares. Se non confiamos neso, en que imos a confiar? Vamos a decir nós desde o Concello, sin ter técnicos especialistas, que os informes de augas non valen? Vamos a decir que a auga que se salía, como moi ben dixo, no 2016, da que seguíamos facendo a recollida de berberecho, seguíamos traballando no sector marisqueiro, digo seguíamos como colectividade, non? Pero que seguíamos traballando aí, que nese momento que non había ningún tipo de control, que non había ninguna, non se lle foi pedindo, porque eu informeime que de cada paso, porque eu que quero, nós o que queremos é que se vele polo cumprimento da legalidade con máximo rigor. E se cumple a legalidade, non temos nada que dicir. E queremos que se cumpla a legalidade absoluta. En canto a isto, se manifestou en todas as reunións na que estábamos, xa lle digo, das cofradías, os concellos, técnicos de aguas, técnicos de mar, de todos os sectores implicados, e que había informes en que se decía que xa ahora mismo a auga no río, o sea, o tramo que mellorou. Non podemos ser, a realidade non o podemos convertir nunha catástrofe que non existe. A auga está saindo, pluviosidade, claro, vai seguir chovendo, e a auga vai seguir salindo, como estuvo salindo ata agora. E analicemos, pois, o que é o pasado e o presente da nosa ría. Estuvo salindo como ata agora. Pero agora sale mellor. Por qué? Porque se fixo un plan piloto, ofreceron a posibilidade de esa depuradora deses metros reducidos, porque non lle deron autorización para facer máis, para quitar unha cantidad cada día reducida, se fixeron non unha analítica, moitísimas, e todas por Augas de Galicia, unha tras outra por vertiente. E se comprobou que os resultados eran millores do que se poñía no proxecto. Entón, agora, analizan e recollen todas as augas. Di no que nos chegou a todos, a administración, que é nun circuito pechado e non sai ninguna auga, nin de escorrentía, nin de ningún punto da mina, que non pase por ese recorrido e se depurara. Iso é o que pon, o que está a exposición pública, o que eu teño aquí, que nos chegou da Consellería. E logo, claro, se vamos a lerlo todo, pois está arriba tamén, poden consultar cando queiran os concelleiros no despacho do técnico de urbanismo. Vostedes creen que os técnicos, que son xente que traballa, non son políticos, o sea, son técnicos que neso nos temos que apoiar todos, que poden non ter todos os puntos donde sale auga das instalacións mineiras, todos os puntos que están saindo ahora mesmo, todos eses, non sin traballar a mina, están saindo, todos eses puntos que non nos teñen inventariados, controlados. Eu creo que a estas alturas a xente analiza, a xente reflexiona, tamén se preocupa, claro, porque se lle están chegando todas estas cousas, se se está dicindo na calle que todo o que estamos nos mariscando é outra cousa, que eu digo que é excelente, vale? Supoño que non nome de todos, que é excelente, a pesar de que as circunstancias están mellorando e que vai a ser que sea mellor,
cada vez